Cada vez son máis as persoas que fan uso de asistentes virtuais. Alexa, Siri, Cortana, Hey Google, para facilitar as tarefas do día a día. Pero o seu uso pode supoñer certos riscos para a privacidade. Como podemos configuralos de forma segura? 1. Lea a política de protección de datos e coñece como tratarán a túa información. 2. Non facilites datos sensibles a través do asistente. Concede só os permisos necesarios para o seu funcionamento e controla o que poden facer os usuarios que interactúen con el. 3. Evita vincular o asistente a dispositivos que non estean baixo teu control ou cuxas medidas de seguridade descoñezas. 4. Comproba as configuracións e axusta a privacidade. Elimina as redes Wi-Fi gardadas. Borra as localizacións almacenadas na aplicación. Revisa os datos que permites compartir con outras empresas. Comproba o historial de procuras e reproducións e elimina aquilo que non queiras que se garde, protexendo así a túa privacidade e evitando que se use para suxestións ou publicidade. Programa o borrado automático de información. Protexe os teus contrasinais e cambios regularmente. 5. Conecta sempre o dispositivo a unha rede Wi-Fi segura e vixía que o dispositivo estea sempre actualizado. 6. E lembra que é importante desconectar o asistente cando non o esteas usando. Porque en ciberseguridade, cada clic conta.